Bueno, bos días a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión extraordinaria do pleno correspondente ao día de hoxe, 15 de abril de 2025, sendo as 12:17. Hai un único punto na orde do día que é a aprobación inicial do orzamento municipal para o exercicio 2025. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, bos días a todos e todas. Bueno, como ben dixo o alcalde, pois estamos aquí para aprobar inicialmente o orzamento municipal deste ano. O orzamento municipal deste ano ascende a 10.860.040,66 euros. Respecto do que está ahora mismo vixente, que é o do ano 24, sube nun 1.696.701,50, é dicir, un 18,52% máis. Por que se produce esta subida? Bueno, prodúcese en primeiro lugar porque hai tres factores que así o indican. En primeiro lugar, porque nas transferencias do Estado aumentan, é dicir, aumentan en casi 300.000 euros respecto do que estaba presupuestado no ano 24. Nos últimos meses do ano 24 pasaron de 174.000 a 205, entonces, bueno, é o que se indica. Despois tamén aquí se aprobaron ano pasado en pleno unha actualización tanto das tasas do lixo como do imposto de vehículos, unhas pequenas actualizacións, aínda sin indicar que, bueno, isto son uns 180.000 euros máis tamén de respecto á recaudación, indicar que aínda así, bueno, respecto da tasa do lixo, a pesar da actualización necesaria que se fixo, pois o Concello sigue asumindo un déficit respecto ao que gasta e o que recauda no servicio, duns 80.000 euros. E despois a outra, digamos, a outra magnitud que indica o que fai que esta subida no orzamento é pois os fondos do POS. É dicir, este ano hubo un POS extraordinario que se aprobou en pleno, se dedicou 544.000 euros a gasto corrente, pero, bueno, depois tamén está o POS adicional de setembro do ano pasado que se aprobou aquí en pleno, que supuxo 1 millón de euros aproximadamente, e que, bueno, non estaba contemplado no presuposto do ano pasado, pero sí se contempla neste. Entonces, pois, digamos que estes tres factores, pois, é o que fai que o presuposto, digamos, aumenta. En canto a partidas concretas, en ingresos os impostos directos supoñen o 24,13%, os indirectos o 1,84%, as tasas e precios públicos o 13,03%, os ingresos patrimoniais, que son as concesións que, bueno, polas que cobra o Concello, son o 0,74%, as transferencias de capital o 10,66%, os activos financeiros son o 0,05% e os pasivos financeiros o 312.731,46. En canto aos gastos, pois os gastos tamén hai un incremento nos mismos, sobre todo a partida que máis crece destacadamente é a de inversións reais, que pasa de representar o 6% no presuposto do ano pasado ao 13,54%, o gasto de personal é o 45,43%, os gastos en bens e servicios, é dicir, os servicios que se prestan o 34,05%, os gastos financeiros o 0,83%, as transferencias corrientes, que estas son pois as subvencións que se dan a entidades, o 3,12%, as transferencias de capital o 0,58%, os activos financeiros o 0,05% e os pasivos o 2,45%. É dicir, é un presuposto nivelado, é un presuposto no que, como decimos, aumentan certos gastos en bens correntes, sobre todo aqueles que teñen que ver cos mantementos e limpiezas e asfaltados. Consideramos que son demandas da ciudadanía, polo tanto, teñen que vir reflexadas, e tamén, bueno, tamén hai diferentes inversións que xa me meterei na segunda intervención máis polo miúdo, pois que se consideran importantes. É verdad que algunhas son de algún pose anterior que volve vir a pleno, pero, bueno, é verdad que agora o Concello pois ten a ter un departamento de contratación cun técnico, un auxiliar, pois agora sí que estamos en capacidade, digamos, de poder leválas todas a cabo, ou polo menos a maior parte, a idea que queden licitadas pois neste ano 2025. Creemos que é un bo presuposto, un presuposto máis completo que o do ano pasado, cal vai a permitir facer máis cousas, máis actuacións. Eu, por exemplo, comentar que en deportes hai unha subida moi importante, tanto no mantemento de instalacións como para poder facer diferentes actividades. Por exemplo, sube
a partida de actividades o ano pasado eran 45.000, este ano sube a 51.000, a de mantemento sube uns 10.000 euros, despois tamén imprevistos que a veces hai tamén que surxen, pasan de 1.000 a 9.000, por exemplo, o gasto tamén en servicios sanitarios pola contratación de ambulancias para diferentes probas, pois tamén se incrementa de 9.000 a 13.000. Bueno, nesta primeira intervención, pois nada máis, consideramos que é un bo documento orzamentario. A idea era que houbera podido vir antes, pero bueno, estábamos pendientes de algúns parámetros económicos, queríamos telo, bueno, pois o máis real estimado posible, cumple con todos os informes de intervención, cumple a regla de gasto. En canto a nivel de endeudamento, se se cumple o presuposto, quedará nun 28%, é dicir, tendo en conta que a capacidade os concellos poden chegar hasta o 75%, pois creemos que hai aí incluso certo margen se tuveramos a ben ou en algún momento decidíramos ir a unha operación decreto. Nesta primeira intervención, pois nada máis. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concellera do PSOE. Bueno, bons días. Pois nada, decir que, bueno, é un día importante, vamos a aprobar os orzamentos municipais. Volvémolo a facer, creo que por a comarca vamos a ser outra vez os primeiros, aunque a nosa idea era facelo antes, pero bueno, ao final traémolos hoxe aquí para aprobar este documento tan importante para o Concello. Eu, antes de nada, pois tamén agradecer o traballo do Concelleiro de Facenda, porque non é fácil, somos 4 partidos e bueno, atender as demandas de cada partido pois non é doado, pero ele ao final pois sacou este traballo adiante e eu tamén yo quero agradecer públicamente porque traballou nos orzamentos moitos meses. E logo decir, con respecto ás miñas concellerías, pois estes orzamentos nos van a permitir a seguir levando a cabo as actividades pois que viñamos levando, coidar un pouco que todo o que estaba funcionando pois siga nesa línea, e tamén pois de todos estes meses que levamos atendendo a veciños e a veciñas, pois intentar pois darlle solución a todos os problemas que nos viñeron aquí a manifestar, non? Reunións que tivemos o alcalde e máis eu, pois de camiños, de carreteras, de accesos, pois con este orzamento pois este ano se lle vai a poder dar esas solucións. E bueno, e como xa dixo o concelleiro de Facenda, pois en asfaltados, bueno, veñen varias obras de saneamento, de asfaltados, e eu creo que este ano pois podemos estar non todo ben que quixéramos, porque a verdade os cartos son os que son e necesitaríamos pois moito máis para poder deixar todo, pero sí para poder empezar a coidar unhas cantas carreteras do noso concello, camiños e accesos para os veciños e para as veciñas. E nada, que estamos contentos. A verdad é que, claro, nunca é todo o que quixéramos, sempre nos falta algo, porque son moitas cousas. O Concello ten que asumir gastos que non lle correspondería, entonces como é, por exemplo, o Sogama e moitas cousas que nos fan moito daño no orzamento, e iso non vai a repercutir ao final no beneficio dos veciños, pero bueno, vamos a intentar cubrir o máximo posible todas as necesidades que nos veñen pedindo. En principio, nada máis. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Bo día. Para nos decir que, bueno, son uns orzamentos moi equilibrados, ás veces é complexo, digamos que cadrar o equilibrio, porque todo ten importancia, tanto obras, servicios, mantemento ou incluso ocio. Bueno, pois estes orzamentos consíguenno, non? E consiguen de maneira de que non se baixan partidas importantes, e de algo podemos presumir este concello, sendo un concello pequeno dentro da comarca e a nivel galego, é que puxemos en marcha servizos que foron pioneiros, servizos en benestar animal, servizos en conciliación e, por suposto, servicios a nivel social, porque hai que darse conta que son uns orzamentos onde ten moi en conta toda a parte social que afecta directamente a cada un dos nosos veciños e veciñas. Eu nomear algún dos programas que non baixan en presuposto, como pode ser o xantar diario que levamos a veciñas e veciños do noso concello que o precisan, ou a cesta da compra mensual para aquelas familias vulnerables, xestionamos 3 vivendas de emerxencia social, temos psicólogo nos colexios que tamén se incrementou a partida, acompañamento personalizado para
persoas que o necesiten con diferentes necesidades, que un equipo de educadores de rúa, ou programa de ocio para aquelas persoas que teñen pois algún tipo de enfermedade vinculada á saúde mental. Pois estes se manteñen en marcha, pero é que a maiores nos vamos a aumentar partidas e partidas con cantidades que difieren moito. Por exemplo, hai un programa que non teu a cuantía elevada como pode ser envellecemento activo, que está dotado con 5.600 euros, quero recordar, pois vamos a aumentar casi 3.000 euros máis, porque, como ben sabedes, é un programa que se fai no centro sociocomunitario e un programa que desde o momento que se lanzou había máis de 60 veciños que querían participar nel e, polo tanto, nos ampliamos a cuantía que vai dedicada a ese programa. Pero é que a maiores, no servicio de axuda a domicilio, pois tamén ampliamos en casi 200.000 euros porque queremos chegarlle a moitos máis veciños e veciñas. Poderíamos estar falando de promoción económica, donde nos vamos centrar no que é a implantación de novos negocios e a maior, pois tamén participar nos interesa, xa que temos un mercado do cal tamén podemos presumir, unha praza de abastos, queremos participar no selo da Xunta de Galiza de Mercados excelentes e, polo tanto, pois vamos financiar o que é un estudo de mercado, así como xornadas formativas. Bueno, tamén hai programas que son transversais a todas as concellarías e que a nos parece moi destacables, porque nas que son programas que non se consiguen ou plans que non teñen efectos a corto plazo, si o teñen a longo, como a planificación que tanto leva a Concellaría de Mobilidade, Seguridade ou de Urbanismo, a planificación de toda a fachada marítima, donde, como ben sabedes, se vai a lanzar un concurso de arquitectos xunto ca Fundación Ría ou co Colexio de Arquitectos a nivel de Galiza. Esta dotación son de máis de 50.000 euros. E a maiores, xa digo, aparte de que non se baixan outras partidas, pois temos novedades, como pode ser no tema das subvencións, onde tamén vai haber unha partida específica para as asociacións veciñais podan realizar actividades pois nas diferentes parroquias. Grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, bons días. Pois, efectivamente, conseguimos ter un documento de gran importancia e que pensa que é o máis importante non para un goberno para poder facer fronte a todas as necesidades que pois, detecta na ciudadanía, no Concello e que hai que dar resposta. Un orzamento que contempla moitísimas áreas diferentes de gasto, como viñan sendo os de Nos Pobra, pois nos vemos unha certa continuidade, vemos que este ano hai un investimento moi grande en diversas infraestructuras que é certo recoñecer que ven motivado por o POS, bueno, me salta a palabra, o extra, como se chama? O adicional, por o POS adicional que por primeira vez pois veu cunha cantidade considerable porque tíamos que renunciar a diversas obras, pero se incluyen outras a maiores que, como decía, pois a Concelleira de Obras vai a dar resposta a moitas necesidades e moitas reclamacións veciñais de arranxar camiños, pistas, estradas que son de uso prioritario para a ciudadanía. Temos gastos en moitísimas áreas, comentaba tamén a concelleira do BNG, en benestar animal, temos en urbanismo, ese proxecto coa Fundación Ría. En urbanismo é a primeira vez que un orzamento contempla e vai a gastar, non é a primeira vez que contempla, pero é a primeira vez que se van a gastar os soldos de un arquitecto técnico e un auxiliar administrativo. Isto mellora moitísimo a atención á ciudadanía e a rapidez co que as obras e as licencias poden ser aprobadas na Xunta de Goberno. Hai partida en turismo, hai partida en cidade, hai en conservación do patrimonio. Temos, un gasto social, creo que somos un referente a nivel da comarca, porque temos un gasto social tremendo en distintos programas, como falaba tamén a Concellería de Servicios Sociais. E, tamén temos os informes do que falaba o Concello de Facenda, que son favorables e que se apoian en exercicios consecutivos de ter un remanente positivo. Eso nos permite cumprir con todas as normativas que antes existen en torno ao que é a aprobación dun orzamento. Temos unha previsión de ingresos que sigue sendo realista, de aí ven ese remanente positivo, non? Se facemos unha previsión acorde co que se espera realmente e non inflada artificialmente, pois é fácil chegar a seguir mantendo ese remanente positivo que esperemos tamén nos permita incrementar este investimento, incrementar gastos en outras áreas ao longo deste ano. Por lo tanto, despois do traballo que supuxo, porque poñer de acordo 4 partidos non é doado, e eu tamén me uno aos parabéns ao Concello de Facenda, que tuvo a súa paciencia para ter que aguantar, digamos, as reclamacións de todos os grupos e intentar cadrar
da mellor maneira os orzamentos, e aquí os estaremos para que estén en vigor o antes posible e poder, pois, levar a cabo todo este tipo de investimentos e de proxectos que son necesarios para o noso Concello. En todo caso, si é necesario aclarar un tema dos que corresponden a nos Pobra, pois falaremos na segunda intervención. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, buenos días. Ustedes mismos definen su presupuesto. Continuismo, más de lo mismo, y la realidad es que es el fiel reflejo de su político durante todos estos años. Miren, es curioso. Para nosotros realmente es un presupuesto que es decepcionante, que incluso es irreal y tacharlo de irresponsable. Decepcionante porque no acometen ustedes ninguna de las necesidades importantes de nuestro municipio para recuperar iniciativas, ser dinámicos y volver a ser un referente en distintos ámbitos en los que lo éramos. Irreal porque, miren, las partidas que ustedes nos traen, es que las partidas de inversiones han venido 2 y 3 veces a este pleno. Se han aprobado y no las han ejecutado, y ahora tenemos que confiar en que las van a hacer. Ojalá las hagan, ¿eh? Nosotros nos alegraremos enormemente que las hagan, pero es que creo que lo que no se puede es siempre con el mismo argumento, y sobre todo irreal porque, mire, las actuaciones son necesarias que en su momento se aprobaron, pero creo que lo que es irreal es acometerlas con los presupuestos de hace ya años, ¿eh? Si son ustedes capaces de ejecutarles, yo les felicitaré. Y si son capaces de ejecutarlas con el presupuesto que ustedes previeron hace 2 y 3 años, pues más todavía. Lo que creo que yo es imposible, pero bueno. Irresponsable porque, miren, ustedes mismos, somos el ayuntamiento de toda la comarca donde el coste por ciudadano de lo que es el coste de la administración es el más caro. A cada vecino de nuestro municipio su gestión le cuesta 949 euros. Pero su gestión de gastos de personal y gastos corrientes, no inversiones. Es el más caro de todos. Pero lo curioso es que ustedes mismos, que son tan rigurosos, tan exigentes y tan responsables, con lo que han presupuestado en ese presupuesto tan bueno que presentaron en octubre, creo que fue del año 2023, ¿no? Fue octubre, noviembre. Sí. Sí, fue antes de que acabara el año. Bueno, si no fue en noviembre, fue ya diciembre, pero fue antes de que acabara el 2023, realmente. Es decir, pero bueno, que además presumíais de ello y hacíais bien. No, el 22 tú no estabas. El 22 tú. No, pero... ¿Cómo no? Se aprobó el del 24 en el 23, a finales del 23, que es el presupuesto que está ahora vigente. No, el 24 se aprobó en febrero. No, la aprobación inicial fue... Bueno, es igual. Ven, vale, de acuerdo, en febrero. No pasa nada y, oiga, te doy el beneficio de la duda. Pero la realidad es que al final, eso, ya ese presupuesto denotaba su forma de gobernar, donde éramos ya en ese momento el municipio que más gastaba en gasto corriente, en gastos de personal, y seguimos con la misma dinámica. Tenemos diferencias con los municipios de nuestro entorno de un 20%, de un 25%, en alguno incluso de un 40%, y ustedes presumen de ello. Yo no entiendo que presuman ustedes de que las cosas no funcionen, porque después en la calle eso no es lo que se percibe. Las inversiones han renunciado a varias, vuelven a renunciar este año, nos traen inversiones que el año pasado nos decían que iban a ejecutar porque iban a ser de los 500 y pico mil euros que traían, iban a ser responsables y tratar de subir el índice de ejecución, lo cual no es cierto. Y la realidad es que sus previsiones de gasto, que son las suyas, tienen una desviación de un 28%. Nos traen ahora una previsión de gastos que quieren aprobar que es inferior a la que gastaron el año pasado, diciéndonos que van a mejorar todas las partidas, o significativa muchas de ellas. Creo que tienen ustedes una gestión ineficaz e ineficiente en muchas partidas. Cuando le preguntamos, como le preguntaron el otro día mis compañeras, pedimos información en la comisión informativa, le decimos qué actuaciones van a hacer ustedes de mejora en las instalaciones deportivas del Alta y de Cadreche, nos supieron responder, nos dicen que sí, que tienen una partida de 55.000 euros, creo que es, pero que no saben cuánto van a hacer. Cuando le preguntamos en relativo a las previsiones que tienen ustedes de gasto en cuanto a las fiestas patronales de nuestro municipio, el Carmen del Castelo, el Carmen de los Pincheiros y en Nazareno, nos dicen que tienen una partida de 217.000 y pico euros para hacer todas estas cosas, pero que no saben exactamente cómo lo van a hacer. Pero lo curioso es que, oigan, y que tienen una partida asignada de 35.000 euros, creo que es para el Carmen de los Pincheiros, 10.000 euros para el Nazareno y 9.000 para el Carmen de tal. Pero, oiga, es que me supongo que sus cantidades saldrán de algún sitio. Pero lo curioso es que, miren, el año pasado ustedes traían para esa partida de 158.000 euros. Si le sumamos las desviaciones que han tenido y ustedes han reconocido y que se aprobaron en enero de este año, han gastado ustedes más que este año, que lo que traen ahora presupuestado. ¿A qué le hacemos caso? ¿Lo que hicieron ustedes el año pasado o lo que nos dicen este año que van a hacer?
Cuando el año pasado nos decían que iban a gastar menos y tuvieron una desviación de un 28 y pico %. No sé, ¿a qué tenemos que creernos? Cuando le pedimos información sobre el SAF, pues 3/4 de lo mismo. Oiga, no nos dicen cuando preguntamos cuántos del absentismo, nos dicen 0 cuando no es cierto. La realidad es que, oye, miren, creo que ustedes se definen solos. Pueden ser transparentes, aquello que presumen y que no hacen, o pueden ser nefastos. La realidad es que a nivel de turismo, miren, a nivel cultural, lo que aparece en estos presupuestos es una inversión, el mayor bien cultural y más importante de nuestro municipio, el mayor referente que tenemos a nivel cultural, que es el Museo Valle Inclán, el referente a nivel ya no solo creo que comarcal, sino que incluso regional, destinan ustedes 2.000 euros. Pues si creen que con eso se puede hacer actuaciones, creo que eso refleja toda la realidad. Esto es gastar, incluso despilfarrar. Y la realidad es que nuestro municipio ya no es que esté en el vagón de cola de muchas actividades de nuestro entorno, sino que incluso está descolgado. Son el municipio peor gestionado de toda la comarca. Y en vez de revertirlo, siguen con la misma dinámica, hipotecando favor, ya no solo el presente, señor sino también el futuro del mismo. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Facenda. Bueno, la verdad, eu a veces escoitando o portavoz do PP, eu non sei se estamos falando do presuposto da pobre ou do outro presuposto, pero bueno, por desmentir algunha cousa, porque hai cousas que non saben nin siquiera cando se aprobaron os orzamentos anteriores, pois bueno, é normal que as cabeciñas pois fallen en canto a certos datos, como cando se di tamén por aí que aquí aprobouse un reconocimiento extrajudicial de crédito que foi de 266.000, que de feito van contemplados neste orzamento para non minorar as partidas, e algunha concelleira di por aí que foi de 1 millón de euros. Entonces, bueno, está claro que as contas non son o seu. Entonces, bueno, entendemos algunhas das afirmacións que usted fai. De todas formas, mire, deixeme aclararlle unha cousa. Porque, claro, ustedes sempre presumen de vos xestores, pero resulta que se botas un vistazo aos municipios da Redonda, primeiro, dos municipios onde goberna o PP, o único que levou uns presupostos agora foi Outes. Presupostos que, por certo, xa estaban feitos polo goberno anterior. En Porto do Son nada se sabe deles, en Lousame tampouco. Pero o curioso de todo é que nestes que aprobou Outes e os que aprobou Noia a finais do ano 24, resulta que o porcentaje de gasto corrente máis de gasto de personal é superior ao que aquí vimos a aprobar. É dicir, o PP dá leccións, pero depois non o aplica. Pero, bueno, eles son os vos xestores e nos temos que fiar do que din. Mire, en canto ao gasto de personal, o gasto de personal neste presuposto non ten un incremento. É dicir, se incrementa por dous conceptos. Primeiro, porque se contratou un arquitecto que nós consideramos que era necesario para un bo funcionamento dos veciños e reforzouse a área de contratación cun auxiliar. O resto do incremento é, sin ter obriga de facelo, pero nós somos un goberno responsable previsor, preveuse en todos os salarios dos empregados públicos unha subida do 2,5%. Subida que ao mellor ni sequera se chega a aplicar, porque depende do goberno do Estado. Pero nós, prevendo que hubo un IPC do 2,8 e que se poda chegar a aprobar a mitad de ano, prevemos ese incremento. Eso é ter unha previsión, eso é ser responsable. Ben, porque claro, usted di que se incrementou o gasto de personal, pero bueno, explique usted por qué e non sea tan demagogo. Mire, respecto das inversións, que o temos discutido moitas veces, as inversións que usted di que algunhas veñen outra vez aquí a pleno, que é verdad, eu non lle nego esa afirmación, pero veñen cunha cuantía, é dicir, veñen outra vez proxectos que hubo no seu momento que renunciar a eles, que eu lle dixen moitas veces no seu momento, se usted fora alcalde hubiera tido que facer o mismo, é dicir, era ou renunciar e que viñeran eses fondos nun pos adicional ou directamente perdelos. Por lo tanto, usted teria que facer o mismo e teria que metelos tamén nun presuposto. Pero eu que non comparto esa información que usted di, que son polos mismos cartos, están todos revisados. E moitos están metidos a alza, cun 30%, é dicir, do pos. Non lle vai supoñer gasto este concello. Respecto das instalacións deportivas, bueno, usted perdóneme, claro, eu non puden asistir á comisión informativa, entón entenderá que, bueno, quen sepa mellor onde se vai a meter ou onde se vai a invertir nas instalacións deportivas é o concelleiro de deportes, que neste caso son eu. Non lle queira cargar esa responsabilidade aos meus compañeiros. Mire, respecto as inversións que se van a facer en Cadreche na Alta xa se están facendo algunhas, de feito tirouse agora o muro este que quedaba tras a construción do módulo, agora está
estábase asfaltando toda esa zona, tamén naquelas zonas onde máis encharcaba, agora habilitouse, botouse zorra compactada para evitar que encharque, e en Cadreche está previsto este ano tamén acabar de, digamos, de asfaltar o aparcamento, porque ten un cacho que quedou sin el. Este por comentarlle algunha delas. Bueno, do SAD xa lle vai a contestar a miña compañeira, así que eu aí xa non me vou a meter, pero bueno, insisto, usted o ano pasado criticaba o presuposto que presentábamos porque tiña moito porcentaje de gasto en personal e gasto en bens e servicios. Este ano o porcentaje é moito menos que o do ano pasado, pero usted o sigue criticando. O ano pasado as inversións eran menores, este ano teremos máis inversións gracias en parte á Diputación de Coruña, que sí, remato, que sí que aposta polos concellos, non como outras administracións, e resulta que tamén o critica. É dicir, usted da igual o que traíamos aquí, vai criticar unha cousa contraria, pero bueno, é o seu papel, así que tampouco pasa nada. De todas formas tamén lle direi, non creo que usted fora capaz de presentar co equipo económico que ten detrás un presuposto mellor que este. Tamén yo digo, bueno, despois nada, simplemente decir tamén que posiblemente teríamos un mellor presuposto si fóramos capaces que as administracións competentes realmente nos deran a financiación polos servicios que nos estamos prestando de maneira bueno, que impropia. Porque falo, por exemplo, do SAD, que aquí se nos dá 12 euros por usuario, cando o coste son uns 25, sino que me corrija despois a miña compañeira de Servicios Sociais, e despois tamén estamos asumindo unha parte moi importante de Sogama para que non repercuta nos veciños. Todo eso hai no que ter tamén en conta. E todo eso pois impide ao mellor que podamos destinar eses cartos pois a outras finalidades. E, por cento, aquí non se despilfarra cartos. Os cartos se invirten ou se gastan en dar servicios. Outra cousa que a usted os servicios lle gusten máis ou menos donde se destinan. Pero aquí nadie queda con cartos no bolsillo. Hasta onde eu sei, no, xa sei que non me dixaste, pero bueno, por favor, señor concelleiro, remate xa. Remato. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, é normal que o Partido Popular xa nos ten acostumados a isto, a de que non estén de acordos cos orzamentos que presentamos. Un pouco é o voso papel. Evidentemente, sodes a oposición e non vos ides a sentar aí a decirnos que ben estamos facendo isto. E en cousas, pois igual nin siquiera coincidimos. Vos igual os inverteríades en unhas cousas e nós en outras. Evidentemente, o Partido Popular sempre defende os servicios privados, estáse vendo. Entonces, claro, todo o que o Concello aporte en servicio público, creo que o Partido Popular nunca vai a estar de acordo. E xa un pouco dixo o meu compañeiro, non? Temos que asumir servicios que deberían de asumir a Xunta de Galicia e non asume, como é o SAF, como é o Sogama e como moitísimas cousas máis. É unha pena que a Xunta de Galicia pois non se involucre un pouco cos concellos ca verdad, ca necesidade que o temos. E mira, lle vou a decir unha cousa. O ano pasado invertimos no Museo de Valle Inclán. Na Pobra temos máis edificios municipais e cada ano pois lle irá tocando a un. O ano pasado creo que tuvemos unha inversión importante no museo, cousa que aínda se vai a ver este ano porque aínda continuamos e o veredes moi pronto. Pero bueno, é verdade que leva un orzamento moi pequeno. Sí, é verdade. E sabes o que nos axudaría a que cambiase eso? A Xunta de Galicia. Sabe canto lle dá a Vilanova? 120.000 euros para unha semana cultural. Sabes canto lle dá a Pobra para un mes? 12.000 euros. Esa é a diferencia que fai o Partido Popular. Se nós fóramos o PP, ao mellor sí que nos daban os 120.000 euros. Pero bueno, si esas cousiñas as cambiara, como fai, por exemplo, a Diputación, que fai un reparto moi xusto dos cartos para os plans de obras e servicios que sempre levamos reclamando á Xunta de Galicia, pois ao mellor poderíamos facer máis cousas. Pero bueno, eu entendo perfectamente que nos digades que somos irresponsables, ineficaces e ineficientes, porque é o voso discurso, o discurso que utilizades sempre que traemos uns orzamentos, sempre que traemos unhas propostas. Estou de acordo que non tendes que estar de acordo con nós, o vexo totalmente normal, é o voso papel. E si nos compete a nós un pouco decidir pois onde metemos o orzamento, para eso estamos no goberno. E eu lle expliquei un pouco na comisión informativa as preguntas que me fixeron. Evidentemente non teño todo contratado, pero calquer pregunta que queira saber do Carmen do Castelo, dos Pincheiros e do Nazareno, pois ya
pois ya contesto, porque realmente as subvencións que levan están aí e a forma que a vamos a gestionar, pois o sabemos as comisións e máis nós, que para iso estamos neste lado. Señora concelleira, vai rematando. Sí, eu remato. Eu creo que non son uns orzamentos irresponsables, en contra do mensaje que quere dar vostede, que xa digo, é o normal, porque é o que vos toca, estades na oposición e ides a vender, ides a decir que son irresponsables, que son ineficaces. Eu creo que todo o contrario. Todas as obras están revisadas, precisamente para que se adapten á realidade, e, bueno, dixo vostede que nos vai a felicitar si as facemos, non? Pois vamos a esperar uns meses e volvemos a falar, si che parece, e ao mellor nos tens que felicitar, vale? Nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. No, do BNG, perdón, do BNG. Bueno, imos ver. Decir que estes orzamentos son irreais e non son rigurosos, eu penso que é un descoñecemento dos orzamentos que se traían a aprobar ao pleno con gobernos do Partido Popular, donde os ingresos, había cantidad de ingresos porque se preveía el ICIO, un ingreso de ICIO que por tema de construcción, e que nunca se chegaba a eles. Si eso é ser riguroso e si eso eran reais, cando nunca se cumplía. E iso en que repercutía? Pois, bueno, en cantidad de empresas de actividade neste concello, pois que cobraban tarde, mal e arrastro cando cobraban. Pero vamos centrar eu me quero centrar en dúas cuestións. Primeiro, decir que non se dan ou que non hai transparencia, eu non sei se creo que estamos en mundos paralelos. Vale, en primer lugar, vamos matizar. O absentismo para mí é cando non se acude ao posto de traballo. En absentismo contamos cunha plantilla de 26 auxiliares da axuda no fogar que son excelentes e ata onde eu sei non existe absentismo. Si se refire a baixas por enfermedade, neste momento de 26 temos 4, 2 de longa duración e 2 de curta duración. Unha delas ainda comentaba que o día 22 xa se pretende incorporar. Polo tanto, eu penso que non ocultamos nada e moito menos vamos ocultar datos. Outra cousa é que vostedes non saiban ler os orzamentos, porque se vostedes os datos económicos do SAF están nos orzamentos, están no orzamento pasado e están no orzamento deste. Pasamos de 600 e pico mil euros, creo 609.000, que incluso está no plan concertado, que nos de maneira rigurosa presentamos á Xunta de Galiza, e neste ano, como ben lle dicen as súas compañeiras, vostedes van á partida do que de personal donde está a plantilla e aí poden ver todo o que se gasta euro a euro. Polo tanto, se vostedes non saben pois como ir aos datos e incluso como interpretalos, non nos poden acusar, moito menos a este goberno, de que non teñamos transparencia. E con respecto a recuperar o tema de iniciativas e actividade no noso concello. Bueno, eu é que non falei en promoción económica, cuestión que nós tampouco temos competencias. A competencia, por exemplo, en comercio é da Xunta de Galiza, non é nosa. Nós só temos competencia no que pode ser nas feiras ou nos mercados de abastos, e que non me puxen a ler todas as iniciativas que figuran nese programa que vostedes teñen, pero podemos falar do coworking. Podemos falar do coworking de que pasamos de ter 8 empresas a ter neste momento 22 empresas en incubación ou preincubación, o que nos levou a aumentar a partida de orzamento de gastos para o coworking, pero non só eso, dentro da rede da Diputación somos dos coworkings que levamos pois moitísimo máis orzamento, e iso, bueno, pois por algo será. Moitas grazas. Agora si ten a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Ben, a verdade é que, bueno, os calificativos que vostede empregou para dirixirse a este proxecto orzamentario, pois non deixan de sorprender, non? Cando empeza dicindo que máis do mismo, pois sí, máis do mismo en políticas sociais, en políticas culturais, en instalacións deportivas, en centros educativos, en turismo, en benestar animal, en moitísimas cousas, moitas das cales non existían partidas no 2015, porque se nos retrotraemos aos últimos orzamentos presentados polo Partido Popular, non había nin en turismo, nin en promoción económica, nin en mocidade, nin en medio ambiente, non había técnica de medio ambiente, nunca houve un arquitecto durante o goberno do Partido Popular aquí, temos por primeira vez un arquitecto. Evidentemente, máis de lo mismo, pois sí, máis de lo mismo, máis en cultura, máis en deportes, máis en centros de ensino, máis de lo mismo, por suposto que sí. O de decepcionante, entendo que lle resulten decepcionantes, porque si pensan no
nas próximas eleccións, cando ven estes orzamentos, se decepcionan, evidentemente, porque saben que cando executemos todo isto van a seguir estando sentados nesa bancada. Por eso lle resultan decepcionantes. A ciudadanía non lle vai a resultar decepcionante, lle van a resultar esperanzadores, lle van a resultar, pois, aceitados para moitas das necesidades que teñen. Cando dío de Irreal sempre fala de que si volvemos a traer o POS, que si volvemos a traer... Isto non é unha decisión nosa, é o proxecto orzamentario que nos presenta o señor interventor e que nos di os investimentos teñen que ir todos os que están previstos para facer este ano. E van, pero nós non temos problema en recoñecer que hai 1 millón de euros que son financiados pola Diputación, sí, pero bueno, son cartos que lle corresponden ao noso Concello con uns criterios xustos, como ben decía a concelleira do Partido Socialista. Por tanto, son os orzamentos que hai, non hai outros. Sabe o que é irreal? Recordo aqueles orzamentos do Partido Popular onde aparecía continuamente o arranxo da circunvalación, sin existir ninguna liña de subvencións a que presentarse, nin nada máis que unha reunión do alcalde daquela ca concelleira de turno que lle decía, sí, vámoslo a facer, e con eso aparecían, e chegaban outro ano e a mesma partida que non existía en ningún lugar, e non era única. Nos, as que poñemos son ou porque hai liñas de subvencións ou porque son xa directamente adjudicados ao Concello da Póvoa do Caramiñal. Non estamos inventando nada, nin creando fantasías para inflar de maneira artificial uns orzamentos. Non estamos facendo eso. Xa se lle explicou varias veces, e acaba de volver a explicar o Concello de Facenda. Os ingresos están, bueno, foi tamén a Concello do BNG, pero os ingresos están calculados de maneira responsable. De maneira responsable. Nos non nos separamos da previsión que poda facer o interventor, e se nos separamos levemente en base a veces expectativas que poden non cumprirse, evidentemente, como pasou o ano pasado cos ingresos patrimoniais, que se esperaba maior ingreso e foi menor do Parque Eólico Singular. Hai errores que se poden cometer, pero se intenta axustar e non se inflan artificialmente para poder gastar, porque de aí veñen os remanentes negativos que teña o Partido Popular e que nós non temos. Se ti faz os ingresos, unha previsión de ingresos correcta, pois e faz o gasto que debes, ao final non tes remanente negativo. E nos levámoslo conseguido durante moitos anos consecutivos. Entón non son nin irreais nin irresponsables. Son, evidentemente, diferentes aos que presentaría o Partido Popular, como tamén estou seguro que son diferentes aos que presentaríamos cada un dos partidos que formamos parte do goberno. Pero, ao final, temos que poñernos de acordo e equilibrar da mellor maneira posible. E son uns orzamentos que dan, como dixe, non vou repetir toda a retaíla, solución a moitísimas áreas e crea moitísimos servicios. O de gasto corrente e gasto de persoal. E que, claro, cando vemos a visión de que o investimento sempre é maior e os asfaltados e os empedrados, todo eso, sí, uno digo que non este mal, pero que nós temos outra visión de outras cousas que queremos ofrecer á ciudadanía, como esos proxectos que se levan desde servicios sociais, como a conciliación, os servicios de conciliación, como unha oficina de turismo que este disponible todos os días do ano, pois moitísimas outros que son gastos que van en esa partida que fala vostede, gastos de servicios, gastos correntes e persoal. E nós, claro que sí, estamos dispostos a seguir investindo neso porque son servicios que se dan á ciudadanía. E ao final, pois, ya comentaba antes, é a primeira vez que temos arquitecto técnico e arquitecto municipal para atender aos veciños e veciñas. Eso é o que ao final tamén a veciñanza demanda, que se lle den uns servicios correctos e eficientes e áxiles, rápidos para resolver os seus problemas e dar resposta ás súas necesidades. Por lo tanto, sí, se a vostede lle parece todo eso irreal e irresponsable, pues, desde o seu punto de vista o serán, pero desde o punto de vista noso, e creo que de unha valoración imparcial, que sería todo o contrario. Responsables, reais, realistas e serios, con moita seriedade. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo permítame que siga discrepando, no porque esté aquí y ustedes estén ahí, sino que creo que realmente este es el reflejo de su política durante 10 años. Llevan 10 años gobernando de una manera, consentida, compartida, y ahora incluso en un gobierno unitario. Y esto es lo que hay. No han cambiado ustedes la dinámica, seguimos siendo durante todos los años el gobierno que más gasta en personal y gastos corrientes, porque, oiga, turismo, conciliación, bienestar animal, lo tienen casi todos los ayuntamientos, pero a ustedes les cuesta más dinero que a los demás. Hay que ser eficiente, hay que ser responsable, porque hay que ser responsable con el dinero de los vecinos.
Oiga, porque es que la diferencia que tenemos solo, mire, con el Ayuntamiento de Boiro, que es el 26% en esos porcentajes, supone 1.800.000 euros para hacer otras cosas, si fuéramos eficientes. Pero bueno, oiga, si ustedes quieren que salgan a la calle, está todo bien, que con esta política que ustedes han ejercido durante todos estos 10 años todo está mejor que antes, oiga. No han hecho ustedes política de natalidad, no hacen nada en muchos ámbitos que son importantes. Pero si ustedes solo salgan a la calle, vean que realmente a las 6 de la tarde hay una actividad en nuestro municipio impresionante, que hay gente esperando porque los locales queden vacíos para volver a alquilarlos, para volver a abrir negocios de comercio, de hostelería o de restauración. Seguro, es que tenemos una demanda tremenda de todo eso. Porque, oiga, que a nivel industrial no hay ninguna, están todas las necesidades cubiertas, que a nivel comercial están todas, que a nivel turístico somos el Nova Más. Tenemos todas las instalaciones perfectamente mantenidas y cuidadas. Si ustedes se lo creen, salgan a la calle. Ese es el reflejo de su política durante todos estos años. De estas prioridades que lo que nos han llevado es a un gasto desbocado. Si no lo quieren ver, oiga, es que el Asunta aporte al SAF el porcentaje que se lo aporta a todos los ayuntamientos, no solo de la Puebla. No, es que parece que solo es el de la Puebla, oiga, no. Es que, pero es que, oiga, pero con toda esa misma dinámica el resto de los concellos son más eficientes que ustedes. Son más eficientes y más responsables. Ten a palabra, por favor, señora concelleira. Los números son los números. Será más eficiente si dan el mismo servicio por menos dinero. Oiga, si ustedes quieren hacerlo de otra manera, es responsabilidad suya. Porque aquí lo que estamos juzgando son sus presupuestos. No, si quieren hablamos de lo que quieran. Y es más, miren, las partidas presupuestarias que se pueden meter las obras, oiga, no sé, debe ser a lo mejor culpa de la oposición que lo metan 3 veces porque no son capaces de ejecutarlas. Debe ser culpa nuestra. Debe ser que, oiga, el presupuesto mismo de la actuación que tienen este año lleva el mismo presupuesto del año pasado. Las que han ustedes ajustados, que es normal que las ajusten porque no van a costar lo mismo. A ver si algún día alguno de ustedes, los responsables de no haberlo hecho en su momento, asumen la diferencia del coste y no tienen que ser los vecinos, por su ineficacia y sobre todo su falta de responsabilidad. Porque, oiga, traen aquí presupuestos de hace 5 años. ¿Quién no asume la responsabilidad política de que las cosas no las hayan disfrutado los vecinos? Ninguno, ni la económica. Y nos dicen que lo gestionan bien. Oiga, ustedes pueden contratar lo que quieran, que para eso son mayoría, pero las consecuencias son las que son, que están hipotecando nuestro presente y nuestro futuro. Porque darle la vuelta a esto, oiga, es que del ayuntamiento más eficiente al nuestro, bueno, son campeones ustedes en el gasto. Y si eso, oiga, no es despilfarro, pues nada. Si hacer lo mismo que hacen los demás, mayoritariamente, porque tendrán cosas singulares que ustedes hacen, si cuesta más dinero será que, oye, no somos buenos. Y lo vuelvo a decir, ya no es que lo opine el Partido Popular ni que lo opine su portavoz. Salgan ustedes a la calle. Seguro que hay, oye, tenemos gente esperando para alquilar, para abrir negocios en nuestro municipio. Tenemos gente esperando para abrir restaurantes. Los bares que cierran, hay cola en la puerta para abrirlos de nuevo. Oiga, si tenemos empresarios que hoy están abriendo negocios todos los días, si Muelle Comercial va fabulosamente, si a nivel de natalidad tenemos una guardería municipal maravillosa, si tenemos todo fabuloso, oiga, si tenemos un museo que es, oye, maravilloso, pero no gracias a ustedes. Es que, oiga, si no quieren ver la realidad, esa es la consecuencia de sus 10 años de gobierno, de su dinámica y de su preferencia en gobernar, que es su preferencia, al final, oiga, son ustedes los que deciden cómo, cuándo y dónde gastar el dinero. Pero, oiga, no nos quieran decir que encima somos nosotros los que no vemos la realidad. Oiga, es que el año pasado en gastos de festejos y tal, gastaron más de lo que nos traen este año. Es que el año pasado lo que nos dijeron ustedes que iban a gastar de gastos corrientes, gastaron ustedes un 28% más. ¿Cómo es que nos dicen que son ustedes fiables y realistas? Pero es que eso pasó el año pasado y pasó el anterior. Es que es cierto que ustedes solo suben este año el gasto de personal en 4%, igual que el año pasado. Pero la desviación que tuvieron el año pasado sobre su presupuesto también fue de 4,5%. Entonces, oigan, no sé, ¿dónde está la fiabilidad? Si ustedes mismos el año pasado gastan más de lo que nos dicen este año que van a gastar. Y cuando preguntamos en qué los van a gastar, en ese ejemplo de transparencia que ustedes tienen, no nos lo dicen. Por cierto, absentismo laboral, técnicamente es toda aquella persona que señor concejero vaya rematando de forma voluntaria o con baja, o justificada. Pues los que sean, pero entonces mire, no es cero. ¿Entiende? Entonces, oiga, usted puede interpretar lo que quiera, pero absentismo laboral técnicamente es lo que es. Bueno, eso. La realidad seguimos opinando que el presupuesto no es lo que tendrían que hacer ustedes para cambiar la dinámica en la que nos han metido y que la única reflejo de que eso es así es
salgan ustedes a la calle y vivan la vida social en nuestro municipio. Ven cómo están las calles, cómo está el comercio, cómo está la hostelería, cómo está la pujanza, donde ya la gente incluso, hasta a veces eso. Miren, somos un pueblo... Por favor, señor concelleiro. En distintas etapas, o sobre todo en distintas actividades, está paralizado, incluso en algunas está casi muerto. Pero ustedes, oiga, no son responsabilidad suya, siempre es de otros, de otras administraciones y de gobiernos anteriores. Ustedes llevan aquí 10 años, pero no son culpables ni responsables de nada. Gracias. Pois remata os turnos o señor concelleiro de Facenda. Ben, bueno, permítame que lle diga, señor Durán, invítalo a que sala usted á calle e non se fíe tanto do que verá polo Facebook. É dicir, nós si salimos á calle, falamos cos veciños e vemos o que hai. Usted realmente cree o que está dicindo? É dicir, é moi complicado debatir con unha persona que trae as cousas escritas e non quere escoitar. Usted realmente se cree que cando dous dos seus compañeros que están aí ao lado gobernaban non había desviacións presupuestarias? Usted en serio se cree eso? Usted realmente se cree que tiñan todo en perfecto estado de mantemento? Usted se lo cree? Ou usted daquela non salía? Porque algúns temos memoria. Ben, en canto o presuposto é realista, fíjese se é realista e somos prudentes, que voulle poñer un exemplo. Mire, no presuposto do ano pasado, da liquidación do Estado, se preveron 60.000 euros. Chegaron 444.000. Este ano, que ao final o presuposto non deixa de ser unha estimación do que tuveste o ano pasado, nós podíamos haber posto 440.000, imagínese, de liquidación do ano 23. E sabe canto puxamos? 150.000. É dicir, podíamoslo haber posto? Sí. Se fóramos o PP pondríamos seguro, $500.000. Segurísimo. Pero somos realistas, porque queremos que o presuposto cadre. Respecto de que somos máis caros que outros concellos, eu xa lle digo o porcentaje, que usted minte, sabe que minte, e dalle igual, yo digo moitas veces, bueno, non pasa nada, é un arte ter esa capacidade, xa yo dixen moitas veces. Respecto de que usted di do muelle e tal, xa yo digo, é que o muelle en competencias portuarias nós non temos competencia, non será porque non nos reunimos con Portos de Galicia, que témolo feito moitas veces, é que a Xunta tamén. E o alcalde se reuniu aí atrás ca conselleira de Industria polo tema do polígono, é dicir, non é que non nos preocupemos. O que pasa a usted, parece que se usted fora aquí alcalde, usted collería 10 millóns que non sabremos de onde os quitaría e faría usted a ampliación. Díganos como se fai, e nós facémolo, damos o mérito a usted, non pasa nada, non hai problema ningún, nós, se non lo di, non hai problema. Pero non mintamos tan descaradamente, porque depois o que pasa é que damos datos engañados aos veciños. Mire, despois tamén nos di que somos ineficientes. Como vamos a ser ineficientes se non disminuímos ningún dos servicios que se veñen prestando de todos os que se falaron, servicios sociais, benestar animal, en deportes, non baixamos ningún baixa, todos suben, e encima disminuindo o ratio de deuda. Como se fai sendo ineficiente isto? A min que alguén me explique. Porque, mire, agora o ratio de deuda, ahora mismo está no 28%. Cando o máximo é o 75%. No último presuposto, por eso lle digo, que usted mire ben a quen lle pide consello en canto a facer un presuposto. Dous dos seus compañeros que estaban no anterior goberno, porque estaban, para ben ou para mal, e fixeron cousas, que eu nunca vou negar eso, pero, home, saben canto tiña o ratio de deuda? No 65. A nada de non poder endeudarse máis. Entonces, home, a mí me fai moita gracia cando se nos di ciertos calificativos. Insisto, este é un presuposto bo, además é un presuposto donde nós seguimos asumindo, insisto, seguimos asumindo gastos sin repercutilo nos veciños, porque o gasto, un dos gastos que máis sube no capítulo de gastos, no capítulo 2, e además teño na memoria, é o de Sogama. É que Sogama pasa de 265.000 euros a 461.000. E nós ainda así seguimos asumindo 80.000 para que non repercutillo aos veciños. Pero bueno, pois seremos malos e somos malos gestores. É verdade, neso somos malos gestores. Deberíamos traer aquí unha proposta e meter os 80.000, efectivamente. Subir os impostos, por supuesto, pero non o queremos facer. Usted xa sei que o faría seguramente, pero nós non queremos facelo. Respecto... Fíjese se escoitamos aos veciños que aumentan partidas importantes, moi solicitadas, incluso por ustedes aquí no pleno. Tema de desbroces, é que pasa de 70.000 a 128.000.
casi o duplicamos. En asfaltados pasamos de rebacheos, o que é rebachear, de 30.000 a 50.000. Hai unha partida específica para asfaltar camiños de 80.000. Camiños, me refiero, máis pequeniños. Depois que certas carreteras como o Vilariño está metida nun pose cofinanciado co Concello. Tamén hai máis presuposto para adquirir contedores, para adquirir papeleras, é dicir, para diferente mobiliario que fai falta repoñer, e que ustedes denuncian, que a veces pode estar mal, por supuesto que pode estar mal, sabe? Pero sempre se fai un esforzo por repoñelo. Insisto, é un bo presuposto, é un presuposto ademais equilibrado, é dicir, é un presuposto que non ten ningunha tacha a nivel técnico. Outra cousa é que a usted lle gusta máis ou menos onde se poden invertir as cousas. Lógicamente, aí claro que hai discrepancia, pero chamarnos irresponsables, que é un presuposto que non cadra, que etcétera, etcétera, é mentir. É mentir, é mentir. Polo tanto, é un bo presuposto, somos, insisto, tamén o primeiro municipio da comarca que trae un documento orzamentario que dá bastante traballo. É verdad que meus compañeros din que hai que poñer de acordo a 4. Sí, pero non pasa nada, nós asumimos esa responsabilidade de efectivamente poñernos de acordo para gobernar un concello e que este todo o mellor posible, que en algunha cousa fallaremos, seguramente, pero estámoslo facendo ben. Este é un bo presuposto, porque ademais é un presuposto que nos vai permitir seguir traballando e seguir prestando bastantes servicios aos veciños sin subirlle a carga fiscal, encima disminuindo a débeda, que sempre é unha boa señal e un bo presaxio. Pola miña parte, pois nada máis. Pois moitas grazas. Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 6 en contra. Pois nada, moitas grazas a todos e damos por finalizada a sesión.